de suyo xa iniciado, primeira semana, 7 do 7, martes, e máis protagonistas que temos neste estudio. Imos repasar de novo a actualidade frecuente, habitual, dun concello veciño, o concello de Oroso. Está aquí de novo o seu alcalde, Álex Doval. Moi bo día. Moi bons días. Non hai vacacións polo momento. Polo momento non. Pero haberá algo. Algún día en agosto, sí. Algún día. Algúns días, sí. Isto o ritmo non para, pero algún día habrá que collerse, non? Bueno, como van as cousas neste xa primeiro medio ano pasado, camiño das eleccións municipais? Estamos aí nun período... Sí, sí. Bueno, eu indas vexo algo lonxe. A verdade é que o tempo pasa volando. Cando pase o verán xa entramos en... Sí, sí, bueno, a ver, ao final eu creo que cando tes un ritmo de traballo constante, ao final non o día a día... Non te detes a... Claro, o día a día ao final non che permite ver tan alá, non? Pero bueno, eu non lles teño medo. Gustaría repetir, non? Candidato, esas cousas todas. Espero que os meus compañeiros decidan que repita, claro. Álex Doval. Imos a... Bueno, teño por aquí anotado varios asuntos, con moito frenetismo tamén no terreno de inversión, con moitas obras e demais, pero outro día vivimos noutro concello un irmandamento que ten as súas... pois as súas alianzas, a súa presencia e demais. Tamén hai un irmandamento que o vivimos en primeira persoa na Festa da Troita e demais, que é co Concello de Gois en Portugal. Sí. Que vai haber agora de forma inminente unha desas alianzas. Sí, non, xa están ali. Xa están, xa foron. Sí, mandamos Cuéntame. 15 rapaces, igual que o ano pasado. Bueno, cando chegamos no 2023 decidimos que, bueno, o irmanamento dos concellos tiña que ser máis alá dos alcaldes, tiña que ser do pueblo, non? Sí. Entonces o primeiro que fixemos foi facer un intercambio de xóvenes. Vale. Mandamos 15 esta semana para ali para Gois, que foron con María, que é a Concelleira de Cultura, e que xa están alá. Xa están alá. Marcharon onte, sí. Van a estar hasta o domingo desta semana. Eu vou ir o viernes, porque o viernes temos o que xa había antes, que era o intercambio de cuadros, de personas que, bueno, que durante o ano participan en distintas escolas municipais e tamén privadas, pero que están no término municipal de pintura, e facemos un intercambio entre o Concello de Gois e nós. Ahora tocanos ir alá, e despois en septiembre veñen eles aquí a Oroso. Tamén participaron, que desta vez non ganamos, o ano pasado ganamos, este ano quedamos de segundos, na Gois Cup Fútbol, que é unha copa de, bueno, un torneo de fútbol. Mandamos 2 equipos para lá, e este ano quedamos de segundos. Bueno, o ano pasado ganamos. Subcampións tampouco está moi ben. Non está mal, non está mal tampouco, pero bueno, eu son moi competitivo e a min gustame ganar. Bueno. Pero bueno, de segundos está ben. Falando de fútbol, vostede aficionado así o fútbol, o mundial, estas cousas, no creo que sabe que gañou a selección española hasta aí chegou. Contra Portugal, digo por eso, por unir un pouco. De feito mandaronme onte unha foto, mandoume María unha foto deles, estaba lógicamente toda a terraza chea de bandeiras portuguesas menos as nosas, que eran bandeiras de España, claro. Co cual, o sea, fixeron un pouco de patria ali Hombre, tamén. por suposto, eu de feito cando foron dixen, "Oye, non cambiedes de bando, o sea, aínda que seades minoría, aguantade aí o tirón." Hai moito, falando de tirón, o Concello pode plantexarse no futuro ter algunha, se vai acumulando, vai pasando pases, ter algo pois para vivilo en común, a pantalla e demais, pode... Daremos unha volta, ¿Sí? se a cousa continúa avanzando, daremos unha volta, sí. Bueno, intercambio juvenil, está moi ben eses que cando dous concellos son irmáns por distintas cuestións, que agora ya os pregunto de onde deriva ese ter de irmáns a Gois en Portugal. Antes a percepción que tiñamos que era unha cuestión de alcaldes, de comida oficial nun determinado momento, pero agora están vivos. Sí, o que intentamos é eso, que a xente vexa que é algo que ten repercusión na sociedade. A verdade, o intercambio sale fenomenal, os nenos, claro, pasan genial, os pais encantados porque os mandan unha semana para lá, ademais aprenden un pouquiño de portugués, bueno, sempre é positivo, é unha experiencia. E teño que darlle as gracias, sabes que intento sempre ser ecuánime, á Dirección Xeral de Exteriores da Xunta e á Dirección Xeral de Xuventude, porque tanto uns como os outros nos botan unha man económica para levar os rapaces. Por que Gois? Que lazos hai? Bueno, isto é un hermanamiento que ven de antes de eu chegar, debe ter, pois eu creo que fixemos o 18º aniversario, agora, sí, bueno, ven de antes de eu chegar, somos concellos os dous de interior, é verdade que a poboación é distinto, nós temos 8.000, eles teñen 3.000, eles é un concello bastante concentrado no núcleo urbano, nós estamos un pouco máis diseminados, pero bueno, ao final, eu creo que
eso, o que estamos intentando, e ademais ali non son alcaldes, son presidentes da Cámara, Sí, pero ven claro. sendo algo moi similar. Alguna O que intentamos, tanto el como a nós, era eso, darlle outra dimensión. De feito, a primeira reunión que tuvemos sendo eu alcalde, entramos os dous novos a alcaldía, foi ou lle damos unha volta ou cerramos o chiringuito. Entonces, bueno, ao final demoslle unha volta e eu estou moi satisfeito. Que partido? O PSD portugués. O PP? PP, no, o PP portugués. Bueno, aí coincide. Sí, aí coincidimos, pero bueno. Sí. Bueno, máis asuntos que teñen que ver tamén co día a día das obras, que bueno, hai un capítulo de inversión que se define como récord dentro do propio Concello. Sí, unha inversión de récord. Sí, temos ahora mismo ou adjudicados ou licitándose 2.750.000 euros. É unha cantidade para un concello que ten un presuposto de 9 millóns de euros. É verdade que a maioría son recursos externos da Xunta e algún do POS tamén, da Diputación. Pero bueno, é un récord, desde logo. Temos xa listo, adjudicado, a mellora da escola infantil. Isto é un convenio ca Xunta de Galicia, da Ulloa, unha escola infantil municipal que leva sin tocárselle, pois mira, eu teño 35 anos, eu creo que está igual que cando iba eu. Son 150.000 euros, vamos a dar un lavado de cara importante. Isto vai se executar ahora en agosto, é 100% financiado polo Consorcio Galego de Benestar, pola Xunta, e, bueno, vamos a darlle un lavado importante tanto ao interior como ao exterior, o parque infantil. Bueno, é unha obra importante, vai se facer no mes de agosto, que é cando non ten actividade de escola infantil, claro, para poder en setembro iniciar os nenos o curso con total normalidade. Temos outra que vamos a intentar tamén executar no mes de agosto, que son 300.000 euros, que é o aglomerado integral das prácticamente todas as calles de Sigüeiro, dende o Portiño hasta, bueno, pues todas diante do pabellón. Bueno, son un total de unhas 35 rúas do núcleo urbano de Sigüeiro para aglomerar e pintar. Para mellorar, aglomerar e pintado. Sí, o firme. Vamos a intentar facer en agosto, sobre todo para perturbar o menos posible o que o... Bueno, sempre hai molestias, pero que se xan sí, eu en eso pido un pouquiño tamén de paciencia. É verdade que ao final vamos ter que ir cortando calles e facendo por fases, e vamos a intentarlo facer no mes de agosto para que xa está adjudicada, está pendiente de formalización, e vamos a intentar empezar, facelo no mes de agosto. Despois outra que temos xa lista é o local social do Oroso, que son tamén 300.000 euros na parroquia do Oroso, pola parte de arriba do campo de fútbol. Esta é unha actuación que levaban un montón de anos os veciños da parroquia do Oroso. É a parroquia máis grande despois do núcleo urbano, son uns 1.000 habitantes, e era a única que non tiña un local social, digamos, que se puderan a facer actividades. Xa non estou falando grandes actividades, senón a gimnasia de mantemento non tiñamos donde, porque o local é unha antigua unitaria que ademais está dividida, o sea, non había... Despois de Sigüeiro é a parroquia máis poboada. É a parroquia máis poboada, sí. É unha parroquia grande con moitos veciños. Entón, que non tiñan un local social onde xuntarse, actividades. En legislaturas anteriores levárase en dúas ocasións a pleno, unha vez cambiárase a partida orzamentaria para un tractor e a outra vez non me acordo. Eu xa estaba concelleiro, pero a verdade é que non me acordo ahora de memoria. E bueno, nunca se fixera ao final. E agora témolo xa adjudicado, formalizado e listo para arrancar. Pois eu espero que empecen as obras nos meses de verán. Temos tamén unha de sendas, que aí temos un problema na licitación, pero bueno, vamos a resolvelo ao largo deste mes de xullo a agosto para poder adxudicalo. Un problema alleo da empresa adjudicataria, alleo ao Concello, pero que bueno, que llevamos a dar traza, que é para comezar a volta do verán, pois a senda no Cachopal, do Cachopal a Calvente, que é unha das zonas máis alonxadas, e tamén é verdade que levaban esperando a senda un montón de anos. O segundo tramo da senda de Valverde en Santomé, e despois dous cachos pequeniños, unha que vai enlazar no Portiño o que é a acera do Tapas, que todo o mundo me vai entender, co que é o carril bici, e outro trozo no Barral en Santomé, ao ladiño do cementerio, que é verdade que é unha zona moi estreita e con bastante peligrosidade. E despois así que teñamos xa case adjudicada está o Plan Urbe, que é da Xunta, licita a Xunta, é case 1 millón de euros, que é para arreglar todo o Parque Carboeiro, parque infantil, canchas deportivas, camiños, iluminación, bueno, absolutamente todo, 1 millón de euros, e mañán remata o plazo de presentación de ofertas. Licita a Xunta. O sea, que está aí a piques de... Sí, despois, pois eso, un mes ou un mes e medio para adjudicar, para poder, eu creo que, pois eso, setembro, outubro, comezar xa cas obras. Un lavado importante tamén para este parque. Bueno, vamos a dar unha inversión moi grande, 1 millón de euros. É verdade que os parques infantiles son carísimos, e vai a quedar... Hai tirolina, xa yo digo, porque é o que me preguntan os nenos. Se hai tirolina no parque infantil. Hai tirolina. Bueno,
Pois era unha petición. Hai que coller as propostas que sean constructivas e que, é a pregunta máis dos nenos. Sí, é unha cousa curiosa, pero bueno, vese que debe estar de moda o tema da tirolina. E bueno, todo o que é iluminación, os camiños, os drenajes, por aí pasa o Camiño de Santiago, de feito por eso un urbe son 40% turismo de Galicia, 40% Consellería de Infraestructuras e 20% Concello, por eso entra turismo, porque pasa o Camiño de Santiago que, oye, é a entrada a Sigüeiro e a verdade é que vai a quedar moi ben. Pois depois outras por licitar e outras que estamos licitando, que agora xa, se queres, che comento así un pouco máis rápido, son parques empresariales, que é unha subvención da Xunta, son 150.000 euros. O que vamos a facer con esta subvención, aquí poñen 120 o Concello, perdón, 120 a Xunta, 30.000 o Concello. O que vamos a facer é toda a senda que dá continuación do Parque Carboeiro hasta Oroso da Baixo, que é por onde ven o Camiño de Santiago. Eso está en Zahorra. E realmente estamos repoñendo constantemente. Moita xente non vai por aí, porque ao final está solta e méteseche nos zapatos e demais. Vamos a levantar todo e hormigonalo con hormigón desactivado, vai quedar fenomenal. Refugios climáticos, outra axuda da Xunta de Galicia, 83.000 euros, que isto é para arreglar na Praza Alexandre Bóveda, ao lado do Parque Infantil, o que onde está o palco da música, bueno, o que era o palco da música e demais. Vamos a levantar toda esa zona e facer unha zona moitísimo máis agradable, 83.000 euros. Saliu hoxe no BOP a modificación de crédito para dotalo de a parte que tiñamos que poñer de do Concello, e vamos a proceder á súa licitación. Parque infantil, que é o que está ao lado desta refugio climático, que é detrás da Alexandre Bóveda. O parque infantil vamos a renovalo por completo, 100.000 euros, tamén pendentes de licitar. Infraestructuras en común, esta é unha subvención da Xunta que é para que os concellos que teñan unha carretera en común, donde incluso os límites non é que sean difusos, pero é verdad que a veces nos metemos, volvemos a salir. Bueno, que en Galicia pasa desgraciadamente moitísimo, cando o límite non é natural, é un río ou algo, efectivamente. Entón, esta axuda son case 100.000 euros, creo que 95.000 para ser exactos. Parte a pon a Xunta e parte vamos a poñer o Concello de Frades. Con Frades. Efectivamente, para aglomerar dende Pasarelos ata Allazo, esa carretera toda. O ano pasado fixemos a de Marzoa, tamén co Concello de Frades. Este ano, bueno, pues vamos hacia o outro lado do término municipal para arreglar esa carretera que ten moitísima falta. E despois dous convenios máis pequenos, pero que, bueno, que tamén teñen a súa importancia. O Parque Canino de Portavieira. Isto foi as 7 grandes cidades, a Xunta de Galicia deulles unha axuda para facer un parque canino no seu concello, e nos, e tamén o Concello de Ribeira, pois a alcaldesa e eu fomos os siguientes que lle pedimos ese parque canino. Despois das 7 cidades galegas, Oroso e Ribeira. Oroso e Ribeira. Sí, fomos os que o solicitamos e veu a Conselleira Ángeles a firmar, a Conselleira de Medio Ambiente a firmar o convenio. Un parque de paseo, de recreo, No, é un parque, bueno, é unha zona cerrada, para poder que os cans estén soltos. Ten algunhas, bueno, pues algunhas xogos para perros, non, balancíns e demais, tubos e demais. Xa temos un parque canino no Carboeiro que se vai a reformar tamén e se vai a ampliar co urbe, e, bueno, a outra zona onde había máis mascotas. Porque este non existe. Este sí, existe, pero bueno, é un parque moi... O que fixeron foi, no seu día, bueno, pues con tubos de obra, tal, un apaño. O que vamos a facelo agora é... Convertirlo de verdade, e de acordo a normativa, un ademais, parque canino, con todo o que unha fonte para os cans, é dicir, unha cousa ben feita, porque en Portavieira, ademais, hai hai un censo de mascotas moi elevado. Temos, decíamos outro día a Conselleira, 2.500 mascotas registradas. No Concello? No Concello. Somos 8.000 habitantes, 2.500... No, sí, moi por encima da media, decía a Conselleira. Un de cada 3, máis menos, ten mascota. Registrado. Claro, despois sumallo o que non está... máis o resto. O que non está registrado. Eso son preto de 50.000 euros. E outra axuda máis que temos do GDR, do Grupo de Desenvolvemento Rural, que é o mobiliario urbano de Sigüeiro, que son uns 30.000 euros, que vamos a intentar renovar os bancos, papeleras e demais para, bueno, darlle un cariño ao que é o núcleo. Aí sabes que ao final vas cambiando aos poucos, e cada mobiliario urbano casi un pouco de su padre e de su madre, e o que vamos a intentar con isto é renovalo e unificalo tamén. Con todo isto, pues facemos os dous... Non quedou nada, non, alcalde? Facemos os 2.750.000 euros. Pois aquí ben explicado, aparte de forma rápida, cada un dos proxectos. Claro, que estes proxectos que están aí, máis os que se fixeron, máis os que virán, pero isto nos sitúa un pouco no presente, non? Sí. Nunha inversión de récord
no presente de no último semestre deste ano. semestre. Sí. É verdade que eu sempre que veño aquí intento recordalo e agradecer o traballo dos funcionarios e do profesional do Concello, porque ao final todo isto, é verdade que o alcalde e o grupo de goberno temos que movernos para conseguir as subvencións, para conseguir os convenios, pero tamén é verdade que hai outra parte técnica que é facer os proxectos, informalos, licitalos, adjudicalos, bueno, que tamén teñen o seu mérito. Eu estou moi contento e moi agradecido aos funcionarios municipais que sempre están aí para empuxar. Estamos no verán de ondas de calor e demais. Preocúpalle así especialmente o Concello de Oroso ten algunha preocupación pois coa auga, cos incendios e demais, algo específico neste treito do ano, vale, alcalde? Sí, en referente á auga, por ahora vamos ben, pero bueno, hai que facer un chamamento a calma e que nadie se que aproveite porque sentido común. É verdade que hai outros concellos que xa están nunha situación máis complicada, xa saliron na prensa. Nos por ahora temos unha situación, digamos, normal, vale. Pero bueno, se isto continúa así, pues probablemente teñamos que facer restriccións e teñamos que facer chamamentos a utilizar a auga. É verdade que nós non estamos acostumbrados a racionalizar a auga. Regamos, lavamos o coche. Todo que chove. Sí. Como se pode canalizar toda esa chuvia que de repente en un mes de calor xa se revirte todo e xa andamos con isto, pero bueno. É verdade que ti xa vas agora a dar un paseo pola senda, que tamén está arreglámola ahora fai pouquiño e desbrozámola por o carón do Tambre, que vai dende Sigüeiro pola Ponta hasta Portavieira, que son máis ou menos 2,5 km, ti ves como o río baixou moitísimo no refugio, que é a Illa do Refugio, hai dous lados, non? Por onde vai o río, un deles leva pouquísima auga para leva, pois eso, que podería levar a finais de agosto ou en setembro incluso dun ano normal. Entonces, bueno, hai que ter precaución, claro. Como... Sí. Digo, sin ser alarmistas, precaución. Precaución e sentido común e demais. Despois dese repaso a todas as obras que están en curso, licitándose, en marcha, 2,7 millóns pasados de inversión, xa confirmando que o seu desexo Álex Doval é ser de novo candidato, enfrentarse de novo os veciños e veciñas. Xa tamén algúns grupos da oposición xa estiveron facendo, supoño que estarán facendo as súas cábalas para presentarse aos comicios. Que relación ten co novo, bueno, novo, sí, é novo portavoz do PSOE en Oroso, porque sí que vemos algunha trifulca, sobre todo en redes, responden, que non sei, cale realmente ese trato político que hai que ter, evidentemente. Sí, eu sabes que sempre digo a verdade, e o trato é malo, sin ningún tipo de paliativo. Eu creo que a xente me conoce e sabe como son. Eu son transparente. Ás veces había que ser un pouquiño menos ou pensar máis o que se di, pero eu non concibo outra forma de facer as cousas, máis que dicindo a verdade e nos facemos todo o que podemos e algo máis para sacar os proxectos adiante. Quero dicir, teremos errores, eu sempre pido disculpas porque nunca facemos as cousas a gusto de todos, pero que non se nos pode achacar e que non traballemos e non saquemos as cousas adiante. Respecto o novo portavoz, que como dis, bueno, é novo, pero é o que máis anos leva na corporación, e ademais, bueno, o señor Leira é diputado provincial desde fai moitísimos anos. Eu digo sempre a mesma frase: ni unha mala palabra, ni unha buena acción. Eu eso non acabo de comprendelo. A realidade é que a Diputación non está cumplindo con o noso Concello. Entonces eu, cando me enfado, non me enfado... O problema maiúsculo é a pouca implicación da Diputación. O problema é que eu non... E que toca, evidentemente, a un diputado. Que... O problema é que eu non alcanzo a comprender como unha persona que é diputada provincial, gracias a ser concelleiro en Oroso, porque senón non podería selo. Sabedes que a Diputación é un ente de elección indirecta, ti tes que ser concelleiro ou alcalde para poder ser deputado. Unha persoa que este 3 anos e medio, ou 3 anos e algo que leva desta legislatura, e que non trouxera para Oroso ni un solo convenio, nin unha sola inversión máis alá do POS, porque eso non me vale. O POS é o que nos corresponde. E o POS corresponde aos nosos concellos, nos facemos a licitación, facemos o proxecto, facemos todo. Eu falo dun convenio, é dicir, oye, salía outro día, e non teño nada en contra, en Brión, de 1 millón de euros... 1 millón anunciado, sí. De inversiones en equipamentos deportivos. Que Antonio é o deputado.
Antonio Leira é o deputado de Deportes. E, oye, eu non estou dicindo que me traiga 1 millón de euros, que estaría encantado, pero en 3 anos e pico, case 4 de legislatura, ningún solo convenio, ningún decir, oye, Alex, temos 200.000 euros para o que vos queirades, ou incluso dicíndome de outra maneira, oye, mira, temos 200 para facer isto. Eu estaría encantado. Despois el queixase de que eu non o trato como deputado provincial, e que para min é un concelleiro máis e non trouxo nada para Oroso para tratarlo de outra maneira. Eu esos son moi recto, quero decir, eu estaría encantado de poñerlle se trae, eu que sei, pois unha inversión de 200.000 euros para facer un parque infantil donde el queira ou unha instalación deportiva, eu poño o seu nombre. Se o problema é ese, invito a comer o domingo, por eso non hai ningún problema, pero hai que cumplir. Parque Antonio Leira, sí. Sin problema, porque o importante é, o outro día salía dicindo, no, bueno, es que trajimos un concurso, creo que era de badminton, un fin de semana, bueno, eso é que... Vale, moi agradecidos, pero estou falando de inversións reais. 1 millón de euros en Brión. En Cerceda tamén tuveron un convenio, que non o estou criticando, que joder, me alegro de que Brión leve esa inversión. Oye, pero ti eres diputado, gracias a Oroso, pues trae algo. Entonces eu... Hai ese xogo de siglas, entende? Sí, e despois intentar... Quero dicir, eu se fora diputado provincial, estou na oposición, faría o posible ou imposible para traer inversións para o meu concello, para que a xente perciba de que son útil para o noso concello. Mira, eu cando estuve en medio rural, na Xunta, está a conselleira, está Ángeles de testigo, din a turra todo o que puiden, eu non era alto cargo, para rematar as 2 concentracións parcelarias, que eran 7 millóns de euros. E rematáronse. E eu creo que a xente, os resultados electorais están aí, o agradeceu. Digo, oye, este chico está na oposición, está nunha posición que pode influir, neste caso, era medio rural, e, oye, fixo o posible para que esas concentracións parcelarias foran unha realidade. Unha xa se entregou os títulos e a outra vai se entregar os títulos, senón este ano, o ano que ven. Oye, ser útiles á cidadanía. Eu non pido nada máis, e despois exíxelle un pouco de responsabilidade con esa outra faceta máis alá de concelleiro, que aproveite o seu cargo na Diputación para atraer beneficio ao concello. Sí, un pouco esa cisma. Sí, e tampouco concibo poñer pés paus na roda, quero dicir, temos o convenio da Avenida Gravanxa. Foi por 6ª vez como está iso? Pois mira, mandamos fai uns meses o último requerimento, que era o 6º requerimento ao mismo proxecto, 6 requerimentos. E siguen tendo aí. Eu non sei agora, a ver, eu sinceramente creo que agora non sei que máis poden pedir, pero foron 6 requerimentos, é dicir, levamos mareando a perdiz dende o ano 2023. Eu volvo ao mismo, eu se fora diputado provincial, oye, eu eso tiña que faría o posible e o imposible para sacalo adiante. 6º requerimento, a mí nunca, eu estuve na administración moito tempo, nunca tal cousa vin. 6 requerimentos do mesmo proxecto. Cando é unha vía, xa para empezar, que deles que tuvemos que nós, como Concello, pagar o proxecto e facelo, oye, tú faino ti, fai o proxecto a túa maneira, faino, se queres falar con nós para ver o que opinamos, perfecto, pero é unha reurbanización, tampouco hai nada que inventar, tuven que renunciar, mandei o escrito esta semana por 3º ano a axuda de Aguas de Galicia, da Xunta de Galicia, 270.000 euros para a parte que nos correspondería ao Concello. Xa o explicamos aquí, noutras conversas. Eu fun o viernes pasado a falar co presidente de Aguas de Galicia, con Roy, e doulle as gracias porque me dixo, Alex, non te preocupes, mándame unha carta, renuncia aos fondos e volveos a pedir o ano que ven. Pero realmente é hasta vergonzoso que por 3ª vez teña que decir, oye, mira, es que todavía no tenemos la aprobación definitiva del proyecto ni la licitación, no voy a poder ejecutarlo. Claro, prefiero decir yo ahora porque ainda pode dispoñer deses fondos para outras obras. De feito, oye, pedimos un abastecemento de agua en Vilacide de Arriba para sufragalo en parte con eses cartos, non? Ao final, o que intento é que tampouco se perdan, sabes, que queden nun limbo eses cartos. Sí. Pero realmente é a 3ª vez, Pois esta é a relación que califica como mala. Pero mala no sentido porque eu non pido, eu digo sempre, eu non pido para min, eu non levo nada. Penso que quedou claro. Eu creo que ao final, calquera veciño que me este escoitando vai me entender, cando ves isto, é que eu non me podo levar ben. E que despois en pleno cheguen e que digan, es que no le dejaste dar premio en la festa da Troita al diputado, es que mira, es que este señor es diputado, sí, pero ¿qué pasa? Quero decir, son cousas que eu non alcanzo a comprender. O sea, reclamacións de protocolos. Esta 2 veces no pleno, nos 2 últimos plenos. Por na festa da Troita. O último pleno foi a festa da Troita, o anterior non me acordo por que dixeran, pero o sea, a preocupación é que non puido dar un premio na festa da Troita. Oye, que traen unha inversión como lle deu a Brión, 1 millón de euros que falo cos alcaldes para que dé os premios todos.
Non un, todos, o sea, sin ningún problema. Claro, eu entendo que cheguea... Mais o nome do parque, bueno, xa está quitando... Que máis quere? No, eu entendo que ao final é de risa porque realmente a min eu dixenllo no pleno que non lle gustou moito, dije menos es máis. Quer decir, non por aparecer máis che van a ter máis en consideración. Bueno, e outras cousas que non quero meter chamadas a clubs deportivos, entidades culturais, porque non nombran o diputado provincial que tamén estaba. Que eu son o alcalde, a mí non se me ocurre chamar a unha entidade deportiva, ni un club, ni unha entidade cultural para decirlle, oye, a mí ponerme aí que vino el alcalde, porque a mí se me conocen. Non me fai falta que me nombren. E no seu papel fiscalizador das políticas locais, tamén ten esa... Bueno, despois, eu en eso non me meto, eu só entendo que, oye, nós somos goberno e a oposición e, lógicamente, están aí para fiscalizar a labor do goberno, e habrá cousas que lles gusten e cousas que non. Eu en eso, fíjate, son bastante, eu teño a miña opinión, lógicamente, pero non me parece mal, quero dicir, isto, o xogo democrático é ese, non? Nos gobernamos e eles fiscalizan a nosa labor, eu vou polo outro lado. Que máis outras forzas teñen representación? Benega? O Benega, sí. Benega, cantos dis? Un concelleiro, unha concelleira, sí. Como é a relación do PP e o BNG no ámbito dos plenos? Pois mira, ideolóxicamente nos posicionamentos son os polos opuestos, sí, bueno, eso... pero despois reconozco, fixen o reconocimiento este que vou facer agora, tamén o fixen no pleno, que estamos recibindo por parte de vicepresidencia da Diputación que do BNG máis que do PSOE. Eu non tuve, díxeno no pleno, quero decir, a mí non me... Xosé Regueira. Sí, Xosé Regueira, o vicepresidente da Diputación, deunos un convenio de 40.000 euros para sufragar gastos da Troita, e agora estamos facendo o proxecto, sabedes que temos a Vía Verde, na estación da Garga, en Trasmonte, temos unha estación preciosa, pero é verdade que está casi en ruínas, e temos un almacén, e o que me dixo, bueno, o que falamos Regueira cando fun a falar con el, oye, vamos a facer un plan director, un proxecto, para ver canto nos costa rehabilitar tanto a estación como o almacén, xa o temos feito, ronda case o millón de euros, o medio millón de euros, os 500.000 euros, pero bueno, facíanos falta ter unha folla de ruta, pedir os permisos sectoriais a patrimonio, a DIF, e no que estamos traballando, o sea, esas son as dúas líneas de colaboración que tuvemos con vicepresidencia de Diputación, que é a que leva turismo, Festa da Troita, co cual eu estou agradecido. Tanto unha cousa como di a outra. Sí, a ver, é que eu creo que hai que decir as cousas, verdad? E no pleno, dixen yo, de feito, a concelleira do Bloque dixo, bueno, por que non te iban a tratar bien? Porque eu dixen, oye, teño que decirvos que fun á Diputación, que estuve en Regueira, co vicepresidente, que me tratou moi ben. Non a min, o Concello, porque ao final volvemos á mesma, eu non pido para min, pido para o Concello. E deunos esas dúas cousas, as 40.000 da Troita e o tema da estación da Garga. E Isabel decía, oye, a concelleira do Bloque, es que non te tienen por que non tratar ben, pero que a realidade é que en outros departamentos da Diputación pues non me tratan así. Bueno, pois quedadito, como sempre, sen pelos na lingua, dun xeito claro, un trato de desfavor que entende o alcalde cos veciños e veciñas da Deputación, nese xogo de siglas, de políticas que un pode presupoñer, non estou dicindo eu. Alcalde, gracias por vir, rematamos o tempo, cun sinfín de obras que hai por diante, que esa veciña, así no último periplo, hai algo máis no horizonte, máis... lonxano onde o alcalde teña sí. Apuntar, pero non pode decir, sí, pero non se pode. Vale, xa me imagino. Se digo todo tamén, que me queda para a volta do verán. Pero sí que hai. Sí. De inversión, sí. De mudar algo importante, sí? Sí. Quédanos unha máis nesta legislatura. Outra cousa que non comentamos importante, fago un chamamento porque o tema do Plan General Urbanístico. Firmamos un convenio ca Xunta para iniciar os trámites, o estudio previo necesario para a modificación dese plan para adaptalo á realidade actual. Están os plazos colgados na página web do Concello, a partir de noviembre, diciembre, enero e febreiro poden facer os propietarios alegacións ou achegas para ese plan. Bueno, xa falaremos á volta do verán, agora está en licitación. É unha modificación do plan? Sí, o plan, bueno, para poder modificar o plan necesitamos unha folla de ruta, é o que nos exigen, non ter clarificado, eu teño claro como alcalde o que me gustaría facer, e tamén queremos as aportacións dos veciños. Oye, pues isto está en núcleo rural, non o queremos, ou sí, bueno, todas as aportacións é o que vamos a facer. Ordenar, crecer cun sentido... É o que vamos a intentar facer é ter de aquí a junio do ano 2027 unha folla de ruta clara da modificación esa do plan, que o plan é do 2005, e claro, dende do 2005 ata hoxe todo cambiou, non? Eu creo que eso, pese a que non é tan tangible, sí que vai a ser un antes e un despois. Para medrar
Para medrar. En poboación, para medrar en poboación e para medrar con cabeza. É importante. Vamos a apostar por ampliación de núcleos para que se poida edificar viviendas de unifamiliares. Vamos a intentar axudar a que se construa vivenda en Oroso. Temos a desgracia de que non temos suelo edificable municipal, senón tiñamos un compromiso da Xunta para facer viviendas públicas como se están facendo noutros concellos, pero o plan de 2005 non nos deixou, só nos deixou unha finca en dotacional pola parte de arriba de Puentes, que son, falo de memoria, uns 2.000 metros cuadrados, que de frente debe ter 50, o sea, moi alargada, non nos sirve. E o que temos que intentar é que se construya, porque hai falta de vivenda. Importante, Muy importante. Los problemas de este presente actual en todos los contextos, en todos los municipios, en todo o Estado. Alcalde, gracias por vir. Vemos a volta do verán ou, bueno, se non cando vos queirades. Seguramente que nos vexamos pronto. Graciñas. Alex Doal, alcalde de Oroso con nos.